A enquisa que ten en marcha o Concello de Arousa para coñecer o interese da xente na compra dunha vivenda pública confirma algo que era unha evidencia. No municipio insular hai un problema coa vivenda e cos seus prezos que se traducen na expulsión da mocidade cara a outros lugares. Polo de agora, o alcalde celebra o alto índice de participación. Coa sondaxe aínda aberta, responderon xa ao cuestionario case 250 persoas. Actualmente contestaron 241 personas, é dicir, hai 241 personas con unha necesidade de vivenda neste municipio. A idade da que máis ou menos, pois maioritariamente son sobre 26 e 35 anos e 36 e 45 anos, onde casi o 60%, máis do 60%, pois son persoas que, que demandan vivenda. Ademais da idade da enquisa, despréndense outros datos. O 86% está traballando, de media gañan uns 1.200 euros ao mes e de poder optar a unha vivenda gustarilles que tivese 3 habitacións e 2 baños. Ademais, salienta que o 80% daqueles que tiveron que marchar da illa estarían dispostos a volver se atopasen ali vivenda. A población non empadronada do noso municipio, case o 80% estaría disposto a volver se conseguise aquí unha vivenda acorde ás súas necesidades. Ademais, no que respecta á vivenda, os encuestados precisan maioritariamente 3 habitacións e os 2 baños, o que indica que contan que contan xa cunha familia ou están dispostos a creala. O que nos interesa é iso, que ao final se fixe población e non se marchen a outros concellos. Porque iso é o que está pasando nos últimos anos, onde o concello perde poboación e se sitúa xa por debaixo dos 5.000 habitantes. Coa enquisa aínda en marcha, o alcalde pon xa sobre a mesa posibles solucións. Unha delas pasa pola construción de vivenda pública, caso dos terreos que o concello acaba de adquirir o Plan Nacional sobre Drogas na Avenida da Ponte, onde poderían construirse alo menos unhas 70 vivendas. Un proxecto pro que o concello precisa axuda. Xunta de Galicia, a Illa de Arousa existe, e o que lle pediría á conselleira que nos reciba, sentarnos para poder falar de todas estas cuestións que estou ahora mismo expoñendo. A outra proposta que tamén comenta Arousa é a creación dunha cooperativa de vivendas de promoción oficial. Xa se fixo en varios concellos, non é unha cousa nova. O que se estima é que un 20 ou 30% de aforro, que ao final non tes ningún intermediario, e desarrollamos a cooperativa as persoas que se estime oportuno, e aforrase sobre un 20 ou 30% no precio da vivenda. Aquelas persoas interesadas ainda poden participar nesa enquisa sobre vivenda. Pódese cubrir o formulario a través da web municipal ou nas redes sociais.